O Concello de Ribeira e Callejeros Barbanza retoman a campaña de castración das colonias felinas. Centraránse os traballos nas colonias nas que se actuou o ano pasado e darase prioridade ás zonas nas que colaboren os veciños. Ribeira desenvolverá unha segunda campaña de castración das colonias felinas no municipio. O Concello e Callejeros Barbanza unen forzas por segundo ano seguido para frear o crecemento das colonias que hai na localidade e que están a xerar grandes problemas a nivel xeral. No Concello temos que actuar porque somos ao final os responsables locais os que primeiro recibimos esa demanda veciñal e existe. E xa non só pola demanda veciñal daquelas persoas pois, que están concienciadas co benestar animal e queren que os gatiños que conviven connosco pois, estean saudables e estean castrados para levar unha vida mellor, senón tamén polos problemas veciñais. A castración das colonias felinas é un problema que é unha acción que nos vai a beneficiar a todos e todas. Agora mesmo existe a figura dos alimentadores felinos, persoas formadas que tamén controlan as colonias, pero ninguén se fai cargo de castrar os gatos, o que implica que non deixen de reproducirse, xa que unha gata pode ter ata 3 camadas nun ano. Por iso Alberte remarca a necesidade de desenvolver esta campaña de castración conxuntamente con Callejeros Barbanza. É un problema que xeramos as persoas. Os gatos conviven connosco dende tempos ancestrais, como todos os animais. De feito, nun porto de mar como é Ribeira, aínda máis. Penso que é necesaria a actuación, moi necesaria. A taxa de reproducción dos gatos é máis rápida que a dos cadelos. Penso que tamén en parte por iso pois hai máis problema no caso dos felinos. En vista que o ano pasado xa comezamos cunha actuación, castrando en diferentes puntos, pois este ano imos a seguir. Imos a comezar por rematar o que fixemos o ano pasado, porque é moi difícil ter unha colonia totalmente saudable, por así dicirlo, non, con todos os gatos castrados, entón imos a rematar esos pequenos puntos e logo imos a acceder a novas zonas, priorizando as colonias nas que os veciños e as veciñas estean dispostas a colaborar económicamente. E agradeceu o labor que fai día a día Callejeros Barbanza. A presidenta da protectora, Rosa Gómez, afirmou que se trata dun gran problema que afecta a moitas zonas de Ribeira e apuntou que o Concello pon moito da súa parte para intentar atallar esta situación. A nosa protectora tamén con fondos propios, ca axuda de todos os voluntarios, ca axuda da xente, subvencións, tamén vamos facendo pouco a pouco o que podemos. Vamos a priorizar, como diantía, as colonias que xa se comezaron, porque sempre van entrando novos individuos, ben pola mobilidade entre colonias, ben porque hai novos abandonos, ou ben porque queda algunha gata que pois pareu e logo esas crías normalmente son femias e volven a parir. Entonces, cada ano, pues, bueno, vámonos encontrando con situación de que esas colonias necesitan actuacións novas. Sinalou que tamén se agarda que se poida actuar en colonias novas onde tamén é necesario desparasitar, ademais de poñer sobre a mesa a necesidade de establecer un protocolo nas colonias felinas entre alimentadores, concello e protectoras. Por qué? Porque crea, é verdad, conflicto. Pero, bueno, moitos veciños tamén hai que dicilo, que cando nos ven cas xaulas, a todos os voluntarios que vamos, pois din, non iredes a levalos, o sea, están preocupados por eses gatos, o sea, non todo é o lado malo, hai que mirar tamén o lado bo, que moita xente coidaos moito e moi ben, poñendo sempre cartos do seu bolsillo. Entonces, nada, eu agradecer ao Concello que conte con nós, porque nós somos que de verdad conocemos a situación actualmente e que eles fan un esforzo tan grande para poñer cartos cando sabemos que non os hai. E tamén destacou o labor dos voluntarios. A campaña de castración que se desenvolveu o ano pasado en Ribeira permitiu castrar a 120 gatos e Callejeros Barbanza puido esterilizar nos últimos 3 anos a 400 felinos.